Bo día a todos e a todas. A Feira Histórica Arteixo 1900 encara a vintena empoderando a muller, a gran olvidada da historia. Como decíase Simone de Beauvoir, non nacemos como muller, senón que convertímonos nunha. Consideramos unha necesidade de reivindicar o seu papel, tanto na actualidade como nos concursos 1900. E por ello, realizamos un amplo programa cheo de guiños femininos a mulleres importantes, desde as máis proletarias ou rurais ata as de máis recoñecemento e sonra. A mestra de Arteixo desde 1925, Rosario Romero, represaliada e castigada no ano 1936, é un claro referente local deste pasado. Ser mestra era unha das poucas profesións non reservada aos homes, e estas mulleres que exercían a docencia en escolas de nenas tiveron un papel de educación de entón, e a súa valentía e o sacrificio de alguna delas debemos a nosa posición actual. Por este motivo estamos hoxe aquí, na Escola de Barañaga, unha das máis antigas do Concello de Arteixo, reconvertida nun local de encontro para a veciñanza, sen diferencias sexistas, para presentar a 19ª edición da Feira Histórica, Muller 1900, ni máis ni menos. Introducimos na programación neste ano por primeira vez un manifiesto que se encargará de ler a concelleira Charo Figueiras, unha das mulleres arteixáns que entrou máis nova na política e que segue rompendo esquemas machistas na actualidade. No Centro Cívico de Arteixo se pode ver desde o día 8 a exposición Galicianas, Mulleres Galegas facendo Historia, onde se retrata o papel importante desenvolvido en distintos sectores por varias mulleres galegas de principios do século XX. Do 15 ao 20 deste mes, no mesmo centro, dispoñeremos na Sala dos Espellos dun servicio de aluguer de traxes. E na súa billeteira poderás adquirir as entradas para a CEA 1900, sábado 20, ás 22 horas no Prazo de Deportes. Mantense o prezo de 20 euros. Queremos recordar que dito evento está pensado para o disfrute dos maiores de 12 anos. Servirase un menú tradicional composto por empanada de bacallau, polvo a feira con cachelos, carne asada con patatas e tarta a la feira. Todo é regado con viños da terra e augas e refrescos, ademais do imprescindible café con gotas e licores. Incorporamos a Tania Beiras, figura da Televisión de Galicia, como animadora da noite, ademais da Orquestra Versalles. Unha restra de nomes femeninos nos acompañarán os 3 días. Las Antonias, Rosa Pedrón, Silvia Penide, Sue Moreno, Franci, Lisa e Marcela, Idoia Cuesta, Lucía Veiga e moitas mulleres anónimas, aportando cada unha delas o mellor de si. Agradecemento aos colaboradores e colaboradoras, organismos oficiais como a Diputación Provincial da Coruña, os servizos municipais, Concellaría de Deportes, Concellaría de Maiores e Actividades Sociais, Concellaría de Seguridade Ciudadana, Concellaría de Servizos Sociales e Concellaría de Obras e Servicios. Entidades sen ánimos de lucro, Faíscas, Pandilleiras e Punto de Arteixo, Trisquel, Asociación Mariana de Arteixo, Asociación Xirabela, Banda Música Santiago de Arteixo, Alma, a Revolteadora, Asociación de Vecinos de Monteagudo, Mañobre, Lariña Barrañán, Escola de Ballet Cinderella, Club Deportivo Estadio, Larín e Suegos, Cluxa de Arteixo, Arteia Autocross de Arteixo e a Gavis, pola súa aportación económica. E, por suposto, o Centro Comercial Aberto, a quen lle cedo a palabra para que o seu presidente explique a súa participación. Bueno, en realidad non é o presidente. Sí. Silvia Coupeiro non puido vir, así que pido disculpas no seu nome. Nada, por nosa parte, agradecer ao Concello e tamén aos técnicos que foron os que fixeron a organización de todo o evento, no que participan, bueno, todas as asociacións da vida, moitos delas, que para nos é un placer, non, como sempre, contar con isto, participar neste evento, no que levamos participando desde fai bastantes anos. E sobre todo a temática que ten este ano, que é sobre a muller, tendo en conta que o Centro Comercial Aberto de Arteixo está formado principalmente por mulleres, a verdade, sobre todo, son casi el 70%, se nos entramos incluso en comercio, non chegar un 80-85%. Así que para nós é un orgullo formar parte deste evento, sobre todo con esta temática. En ese sentido, o que nos pensábamos era que había que darle un pouco de visibilidade a banda de artistas de mulleres que hai no programa tanto galego como de fora de Galicia, e a proposta que teníamos nós é que está posta un pouco no programa deste ano, contar tamén con xente da vida, non? Nese sentido, pois,
Bueno, vai vir a banda de música Santiago de Arteixo. Imos un pouco comentar un par de nomes que xa comentou a concelleira. A banda de música que ven o viernes, con participacións de Franci González, de Manuel de Eva, de Hugo Camándula. O sábado volveremos ter, como tradicionalmente, o torneo de Aurisca, pero este ano imos ter unha cousa interesante que é un torneo entre parroquias de Tute, que van a estar as parroquias de Larín, de Monteagudo, de Barrañán. Dianas Alboratas, outra vez, con a Asociación Trisquel, como ano pasado, e o Obradoiro deste día con Idoia Cuesta, que mencionou tamén a concelleira. Idoia que é cesteira e que ten un renome internacional, vai nos traer tamén algunha das súas pezas. E logo tomaremos o vermú o sábado con Blues do País. Veremos na Avenida Baleario, en Abril o Penadí, coa peza de O Pozo das Señoras. E por a noite, 3 concertos que nos gustan moito, de 3 grupos principalmente integrados por mulleres. Dende Ourense ven de Tetas Van, dende Madrid Charrián de Ladies e dende Boiro Agorafobia. O domingo é un vermú amenizada con regueceiras Alba e Lupe, de Alba Blanco. Logo, como sempre, durante toda a fin de semana, na Avenida do Baleario estarán os xogos tradicionais. E como elemento moi especial deste ano, do que estamos na asociación moi orgullosos, que puidamos finalmente organizar xunto co Concello e Cocín, temos o punto violeta, un punto de atención ás mulleres, non? Consideramos que unha festa como esta, que ten este cariz social, tiña que ser un espazo seguro para as mulleres. En ese sentido, estábamos organizando, desde fai bastante tempo xa, un espazo no que as mulleres que vexan que necesitan información ou que se sintan agredidas nun espazo festivo como é o da festa, o da feria de 1900, poden acudir a unha psicóloga ou unha educadora social que van a estar ali para intentar botarlle unha man, xestionalo. Desta forma vamos a facer un protocolo, un cocín, vai estar todo o protocolo que hai con as estacións públicas para que aborden esa situación. Ademais, ofrecerán información do CIM e todo este tipo de cousas para, visibilizar tamén un problema social tan grande como é o da violencia machista. E, por último, unha vez máis tamén, contaremos cunha barra de comida e bebidas que estará debaixo da carta, que creemos que este ano vai ser moito máis interesante, incluso que vai manter unha estética aínda máis ambientada da 1900 e que de novo o domingo haberá un xantar con menú pechado de mexillóns e carne caldeiro con agua, viño, pan e postre por 15 euros. E que, a partir do lunes podes adquirir os tickets tanto na cervecería Play como no Guardanos. E con este pequeno momento comercial acabo. Bueno, pois... Señor, es que tengo que completar. Pero usted siéntese ahí, sigo. Yo completo. Bueno, para contar un poquinho máis do programa, desde o punto de vista xa do propio Concello como programadores municipais, quisemos facer, ou quero facer neste momento, unha lembranza a unha persoa, unha muller, como non, que acaba de morrer, que é un grande referente da cultura universal, Montserrat Caballé, e tamén quero recordar que cumplimos un ano do movimento MeToo, ese movimento que as mulleres nos puxeron en pé, non? Foi un dos motivos tamén todo isto que nos levou a pensar que a muller necesitaba un homenaxe en Arteixo, e porque, aparte do que pasa no mundo, Arteixo tamén ten as súas peculiaridades e tamén a xente vivir como viviu e levou a vida como a levou. Por iso, se nos ocurriu traer a unha compañía de teatro como é a Panadería, que reproduce a dúas mulleres da Coruña que a principios de 1900, neste caso en 1901, querían casar, eran dúas mulleres e evidentemente estaba prohibido. Entonces ocurriuse a unha delas, vestirse de home, e así conseguiron facer ese matrimonio, e para ello esta compañía de teatro vai dar un toque de humor e esperamos ver a moita xente que contemple esta historia no auditorio de Arteixo o venres. Despois nos vamos á rúa, e máis mulleres, porque para mí o discurso de hoxe é feira histórica con nome de muller. Quenes van a estar? As Abelas Ainas. As Abelas Ainas son 4 mulleres tamén que son músicas e que elas se definen como libres e loucas, nos veñen tamén da zona de Lugo e dan uns sonidos moi originais e moi frescos para recorrer o recinto da feira o venres pola tarde. Despois nos dirixiremos á Praza do Balneario, que este ano rebautizamos e chamamos a Praza Femenino. Quixemos darlle esta volta e para ello tamén vamos a facer unha inauguración así especial con unha gran solta de globos que vai ser unha sorpresa tamén para todo o mundo que este presente.
E quen vai estar logo en riba dese escenario que xa nos falaba Emiliano? Pois Charo Figueiras, que é a persoa que vai a dar o manifesto, como decíamos antes, Silvia Penide, Nuria Naya, Franci González, Las Antonias, todas as mulleres que integran a banda de música de Arteixo, e como non Rosa Cedrón, que é que fai o broche de ouro dese día ventres. O día seguinte as mulleres aparecen revoltosas, tamén na Coruña e en outros lugares da provincia. En 1918 as mulleres salen nas rúas, os fillos pasaban fame, os campos ibanse para outros lados e decidiron asaltar os almacéns, os peiraos, os portos para recoller os alimentos e distribuílos entre a xente que pasaba fame. Foron moitísimas mulleres anónimas, que alguna delas tamén foi asallada nestas revoltas e que vamos a reproducir en Arteixo o día da inauguración, cando o señor alcalde, a comitiva e autoridades percorren ese recinto. Vai ter que enfrentarse a unhas mulleres, como decía, revoltosas. E logo, a continuación, vamos a festexear con alegría a outras revolteadoras, 4 rapazas tamén que tocan a bandeireta e son cantareiras e que se subiran ao mediodía ao escenario da Plaza do Balneario. Recuperamos tamén, ou encontramos, máis que recuperamos, a unha muller que tamén innova, é dicir, nunha afición como é a Chave, ou das Peñas da Chave, atopamos a muller que se chama Esmeralda, da zona do Seiro, que é a única muller que parece ser que xoga a este deporte ou semideporte e tamén vai actuar dentro da Feria Histórica facendo unha demostración de como se xoga a chave. Mais mulleres, Sue Moreno, outra persoa que do mundo artístico, do mundo do circo, da danza, da música, vai a intentar reproducir un espectáculo cheo de vistosidade, con teas, con aros, como compasinar a vida dunha muller con cuidado dos fillos e co traballo, non? Tania Beiras, outra muller que estaba na Televisión de Galicia, que é algo coñecido polas cámaras e que tamén ven animar esta cea, como decía antes Ana. E máis mulleres, pois tamén hai que sensibilizar os máis novos, os rapaces e as rapazas pequenas, e para eles se fan obradoiros con temática da muller, a típica xincana, que neste caso levará o título de Muller que vas facer, e vai haber un museo das mulleres. A Escola de Danza Cinderella vai a facer estatuas en movimento, e vai a representar a Coco Chanel, Rosalía de Castro, Isadora Duncan, Agatha Christie, etc. E como pechamos a feira con nome de muller? Pois con as Liza Ladies, que son 4 bailarinas que van a poñer coreografías polas ruas de Arteixo e que van a dar esa alegría final acompañadas de unos músicos tamén moi importantes que temos na provincia da Coruña. E isto é a miña exposición como novedades desta feira e completando todo o que dixo Emiliano. E me gustaría acabar dicindo que pecharemos esta edición agardando un mundo onde sexamos socialmente iguais, humanamente diferentes e totalmente libres. Isto decía Rosa de Luxemburgo. E eu os digo, déjala que baile como dime de mí. A profe que? Podes falar tamén. Pode falar, pois, porque non me van a pedir Sonia, porque vai ser a muller. Eu quizás son demasiado sensible, creo que se me nota nos ollos, porque vingan en algún momento, non comigo, pero con outras persoas, cousas que non dirían, merecían o que lles facía. Perdón porque me emociono, porque o sea, non me afectou a mí, pero estaba unha persona que tardou moito en decidir abandonar esa persona, tardou e agora vive, que é moi importante. Cousas que, bueno, eu estremecenme porque ojalá que nadie se tenha que pasar. Hoxe en día, gracias a Dios, tomas unha decisión e acabou seu por aquí, un por un lado e outro por outro. Quen nos pagan sempre son os máis deles, quen son os fillos, cando son pequenos. Grandes tamén, porque imagino que o sea, doiles que son seus pais. Pois sí, non é máis o que sí que vos vou decir que é importante para mí, porque estou reportando agora que o que ti, o sea, janei varias veces aquí nesta escola, recordo-me agora, de geografía, a mí me encantaba, entón eu teño varios libros que me regalou a profe de aquí. Era mala, a mí nunca me pegou, pero... Era mala con algúns, non, en este caso, pero para mí eu teño libros dela. Bueno, pues María Luisa está aquí facendo este papel precisamente por ser educada neste centro nos seus primeiros anos de vida e tamén porque hoxe en día forma parte do único grupo de teatro femenino que temos en Arteixo, que é Faíscas, e onde es que é moito máis ampliado que este, por suposto, por representará no anfiteatro o sábado por la tarde, o domingo por la tarde tamén. E
Ora está o señor alcalde. Sí, bueno, pues eu quería invitar a todo o mundo a asistir ao que é a Feira Histórica, a 19ª edición. Xa é un evento totalmente consolidado aquí no Concello de Arteixo, un evento moi importante, e tamén un pouco que a xente acuda porque a temática deste ano é unha temática tamén moi importante. Creo que tamén hai que facer un traballo de concienciación para todo o mundo. Eu quisiera tamén resaltar dous aspectos, non, que me parecen moi interesantes, non? Como decía un pouco Sonia, o 18 de xaneiro do 2018, centos e centos de mulleres na Coruña e case á mesma hora decidiron asaltar e repartir os alimentos que requisaron os peiraos nas lonsas ou no centro, nos almacéns dos barrios, non? Que foi unha das máis importantes revoltas femininas ante a falta de alimentos básicos ao encarecemento dos produtos imprescindibles, non? Que é dicir, unha resposta das mulleres un pouco reivindicando tamén a necesidade de alimentar as súas familias, alimentar os seus fillos. E iso se vai ver plasmado nesta feira histórica ás 12:15, a representación un pouco ao largo do paseo seguramente, que fora, aquí bastamos nós, revolta de mulleres, non? Nos parece moi interesante un pouco esa actuación ou un pouco reivindicar pois, esa revolta, ese levantarse das mulleres un pouco na defensa das súas familias. E outro aspecto moi importante que tamén me gustaría resaltar, e por eso tamén un pouco estamos aquí, un pouco tamén logar todo o traballo que puderon facer as maestras no eido rural, non? Outro día, cando estiven aquí ca Asociación de Veciños de Barrañán, estábamos mirando o tema do edificio, me chamaba a atención de que non fora seguramente unha maestra, que fora un mestre, que, bueno, pues seguramente daba clases aquí, pero que decíades que tiña as forces abaixo. Sí, eso tamén eu creo que é un aspecto moi importante de resaltar, porque seguramente no 1900, ou nos primeiros anos deste século, os mestres, as mestras non só facían, ensinaban aos nenos, seguramente, bueno, soldos baixos, me acordo da película A lingua das borboretas, onde o profesor non tiña nin para un traxe, e seguramente complementarían a súa actividade educativa tamén, manter unhas vaquiñas, un coche, seguramente a mellor terían a posibilidade de ter alguna leira, bueno, pues un pouco traballar, non? Quisera rematar un pouco, como decía tamén neste caso Ana, que a mestra de Arteixo, desde o 1925, Rosario Romero, que foi represaliada e castigada no 36. Eu coñezo, non sei se coñecedes, que me parece dramático ese caso, que unha profesora de Miño, non sei se coñecedes o caso, na Guerra Civil. Esa profesora sí que foi non só represaliada, senón que foi paseada e totalmente asesinada. A irmá destas mulleres, que agora llaman monelos, na escola de monelos, foi tamén asesinada e parece non. Pero, bueno, me acordo sobre todo cando un pouco repasaba o leía os libros sobre a Guerra Civil e sobre todo represaliados aquí en Galicia, pois este caso, esta situación que se deu nesta profesora de Miño foi dramático, non? Porque non foi asesinado, foi brutalmente asesinado. Entón hai que reivindicar un pouco o traballo das mestras ou dos mestres que un pouco ao final o que intentaron era sobre todo educar e concienciar os rapaces e un pouco lutar contra o analfabetismo que tiñamos aquí un pouco en Galicia, non? É verdade que a xente en canto podía, incluso os rapaces en canto podían, poñíanse a traballar para axudar ao sustento da súa familia. Este traballo é importante, que, bueno, pues un exemplo de a convivencia ou como eran as aulas aquí nesta escola de Barrañán. Invitar a todo o mundo a asistir, a disfrutar, e sobre todo non só a disfrutar, senón tamén concienciar. Creo que esta feira histórica ten que servir de concienciación a todo o mundo e sobre todo un pouco esta temática que importa.